Ola, que tal? Volvo esta semana outra vez por aquí. Primeiro de nada, quería darvos as gracias pola acollida do último vídeo porque, bueno, obviamente gravo aquí soa, entonces nunca tiño moita expectativa de atopar resposta ao outro lado e sempre é bonito pois ver que vos fai ilusión pois que volva. Entón eso a min, bueno, pois dame máis ganas de seguir. Hoxe teño pensado falar de como foi para min tomar as decisións de estudar o que me gusta nos diferentes períodos da miña vida. E, bueno, obviamente está baseado na miña experiencia, pero a idea un pouco que vos serva se agora mesmo estades nun punto de ter que tomar unha decisión e entón, pois, que ver outra experiencia, pois, vos inspire a tomar unha decisión ou outra. Facendo un pouco de memoria, eu creo que a primeira vez que tomei unha decisión de estudar algo que me gusta podería ter sido cando decidín estudar foda traveseira, primeiro na escola de música e despois no conservatorio, pero tendo en conta que esta decisión a tomei con 6 ou 7 anos, digamos que non foi moito a miña decisión propia, que foi un pouco imposta polos meus pais, que eu ainda que despois pois sí que me gustou, sí que é verdade pois que aí non tiña moita capacidade. Entón, a seguinte decisión que tomei, poderíamos dicir que foi en cuarto da ESO, cando tomamos todos a decisión pois de que bacharelato estudar. Entón, eu vos poñer un pouco de contexto para que entendades un pouco cual era o meu caso ou o meu punto. Eu sempre fun de sacar bastantes boas notas e sempre de ser moi activa en clases, facer sempre os deberes, bueno, este tipo de persoa que o mellor algúns odiades, pero bueno, eu era pois un pouco non pelota, pero bueno, disfrutaba moito das clases, gustábame moito, sempre facía os deberes, interesábame moito todas as cosas que decía o profesor, bueno, ese tipo de persoa que seguro que ubicades. Entón, eu sempre tiven como unhas expectativas postas en min, seguramente moitas delas autoimpostas por min, de ter a sensación de que esas persoas teñen expectativas postas sobre min e na que non fose certo, de ter que chegar como a uns certos puntos, ou ter que seguir un camiño que eu creía que me tiñan marcado. Entón, non sei se me expliquei un pouco, pero é para dicirvos que en cuarto da ESO como que o que se esperaba de min pois era estudar ciencias puras, porque era como, a ver, se sacas boas notas, pois deberías estudar algo de ciencias como para aproveitar que sacas boas notas, o sea, unha tontería enorme, pero bueno, creo que me entendedes cando digo isto, porque creo que por desgracia sigue sendo un pouco así a situación. Entón, eu realmente non tiña super claro que estudar, sempre me gustara magisterio, porque, bueno, eu disfrutei moito tamén de estudiar en primaria, e houve varios profes, pero sobre todo un que fora meu titor que me marcou moito, gustoume moito como daba as clases, e entón foi un pouco para min a miña inspiración de dicir, Dios, encantaríame pois de maior ser isto para outros nenos ou nenas, porque, pois bueno, pareceme un traballo super bonito e en primaria parece unha cousa moi chula. Entón eu, o de estudar magisterio sempre estaba aí, sobre todo porque o resto gustábame moitas cousas, entón para min estudar magisterio e poder dar como todas as materias era un pouco a maneira de abarcar todo. Entón, esa idea que rodaba un pouco sobre min, pero tampouco tiña clarísimo, e entón tiña etapas de pois, querer estudar bioloxía, etapas de querer facer química, etapas de facer historia, foi un pouco segundo a materia que me gustase máis ese ano, o profe que me inspirase máis ese ano, pois decía, buah, pois si estudo tal, ou si estudo non sei que. Entón, cando cheguei a cuarto de ESO, estaba como con moitas cousas de non sei facer magisterio, non sei se facer bioloxía, non sei se facer filoloxía galega, tiña como moitas cousas na cabeza e sobre todo que as carreiras que eu coñecía eran como as míticas. E entón tampouco tiña moita idea de que había un pouco máis alá de facer as míticas carreiras que eu escoitaba que facía xente, rollo medicina, dereito, pois eso, bioloxía, magisterio, etc. Entón, que fixen? Pois entrar na páxina da USD e puxeme a mirar todas as carreiras que había. E nunha desas carreiras vin a carreira de comunicación audiovisual. Eu non tiña nin idea de que esta carreira existía e o lela foi como, guau, non sabía que se podía estudar isto. E entón, pois a verdade é que me chamou moita atención. Isto, xa vos digo que o mirei en cuarto de ESO, hasta entón non tiña nin idea de que existía esta carreira, nin tiña idea de si quería facela ou non. Entón aí veume un pouco a idea e eu vira que realmente para entrar a esta carreira podías entrar un pouco dende calquera bacharelato, entón tampouco tiña moi claro que facer no seguinte. Despois diso, eu vira un vídeo de YouTube dunha rapaz que se chamaba Rebeca Stones, que é unha rapaza de Vigo, na que explicaba a súa experiencia en primeiro de bacharelato de artes. Eu non sabía que existía o bacharelato de artes e ao ver ese vídeo foi como, wow, non sabía que xa podía estudar tipo ano que ven este tipo de cousas. Entón empezou a rondar un pouco máis pola cabeza a idea de e se fago o bacharelato de artes o ano que ven. Pero eu non quería facelo só tendo a saída de comunicación audiovisual porque realmente eso foi algo que descubrín ese ano e non sabía se 100% era o que iba a querer facer el segundo e sabía, o sea, eu sempre tive un problema, non un problema, eu creo que lle pasa un pouco a todo o mundo, pero bastante medo de equivocarme e entonces cando tomo este tipo de decisións importantes doulle moitas voltas,
sobre todo como para tomar a decisión ca que máis tranquila me vou quedar e menos me vou arrepentir. Obviamente nunca podes saber si te vas a arrepentir de algo, nunca vas a saber si esa carreira ao final é a que che gusta ou non e oxalá, o sea, para min o mellor sería poder ir adiantar no tempo e decir, preguntarlle a Ira do futuro, oye, estás contenta con isto, facemos outra cousa e poder facer iso hasta atopar como rumbo correcto de todas as decisións da miña vida, pero eso non se pode facer. Entón, o que a miña solución é darlle moitas voltas, pensar moitos pros e as contras e entón eu dixen, bueno, se fago este bacharelato quero ter unha saída asegurada de cousas que me van gustar para non arrepentirme en segundo bacharelato de non ter feito outro bacharelato. Entón, o que pasou foi que eu vin que para magisterio tampouco se necesitaba sair dun bacharelato específico e que podía sacar igualmente boa nota en selectividade e con asignaturas que me ponderasen desde o bacharelato de artes. Entón, eso a mí foi un pouco que me deu a tranquilidade de decir, vale, facer o bacharelato de artes pode ser unha opción, entón podo comezar a miralo como máis seriamente. Entón o que fixen foi ir falar coa orientadora do meu instituto para comentarlle un pouco que quería facer o bacharelato de artes, que me explicara un pouco como era o proceso de inscripción porque me tiña que cambiar de instituto e tamén para que me falara en xeral de outras saídas que a mellor a mí se me escapaban. Eu hasta este punto só mirar as saídas de carreiras universitarias porque para min era como, bueno, se fago algo que me gusta, polo menos que siga sendo unha carreira. Eu sei que isto é unha tontería absoluta e que os ciclos están moitísimas ocasións moito mellor que as carreiras, sobre todo para cousas artísticas, pero eu nese entón estaba, o sea, sabía que non me iba a sentir ben comigo misma ou suficientemente non validada, bueno, realizada, poderíamos dicir, si tuvese feito un ciclo en vez de unha carreira, porque dixeme, como que o que se esperaba de min, o que eu levaba pensando toda a miña vida é que ia a facer unha carreira universitaria, entón estaba mirando carreiras, ese é o resumo. Creo que entendedes un pouco o punto, creo que a moita xente lle pasa porque ao final é un pouco que nos empuxan, inda que eu sei que obviamente os ciclos son unha suprobación e se estás mirando para facer algún tipo de ciclo, anímoche a que fagas porque eu todas as experiencias que coñezo de xente que me contou que fixo este tipo de estudos está super contenta, o sea que... Entonces, bueno, en fin, que eu fun falar ca orientadora, comentei un pouco a situación, entón ela comezoume a explicar un pouco como tiña que facer para cambiarme de instituto e despois nun momento como que me preguntou que nota media tiña para ver un pouco pois as posibilidades que tiña de entrar en certas cousas das que me estaba falando. Entón eu cando dixen a miña nota media xa foi como que un cambio de chip para decir, e estes país deixanche facer isto tendo estas notas e en plan de, sí, e na que non me deixara que en plan non eres tú a figura que supostamente me ten que animar a facer o que me gusta e ser como un apoio por si, no meu caso, os meus pais estaban de acordo, pero se os meus pais non estiveran de acordo indo por riba a mellor entendedora do meu instituto me di eso en plan de, vale, a quen recurro. Entonces, bueno, pois díxome iso, eu fixen e por sorte pois tiña apoio dos meus pais, entonces pasei un pouco a orientadora e fun eu mirando cosas pola miña conta. Despois, recordo que realmente eu tomei a decisión de cambiar de bacharelato e casi non lle dixera nin ás miñas amigas da clase porque era algo que, como ainda quedaba un período para saber si entrara ou non, eu non quería como decirle a ninguén e despois non entrar ou cosas así, prefería dicilo cando estuvera todo listo. E aparte era algo pues, que me daba un pouco de pena porque obviamente iso de instituto en cuarto de ese e deixar como os teus amigos que estabas construindo esos anos, a mí daba moita pena pensar que non me iba a graduar pues, cos meus compañeros de clase como de sempre e todas esas cousas, bueno, dame bastante pena e aparte tampouco yo quería decir a ningún profe porque sentía que os iba a decepcionar. Que isto é bastante tontería, pero realmente, cando se foron entrando algúns, sí que me soltaron algún comentario como jolín, Eira, que pena, tal, e aparte te pasa ese instituto e non sei que, como un pouco como se me botase a perder. Menos mal que cando eu xa teño tomada a decisión, como foi algo moi premeditado e algo que lle di moitas voltas, estou xa como totalmente segura e non me afecta tanto a opinión dos demais, pero sí que foi un pouco como, bueno, pois, sabes, sinto ter escollido facer isto que a miña vida e o que me gusta e vos non sabedes o que me gusta. E aparte aquí tamén quero dicir algo que como se a ti non se che dá especialmente ben algo, pero sí que che gusta, tes todo o dereito do mundo en querer estudalo e querer facelo. O mellor tes que esforzarte máis que unha persoa que normalmente iso lle vai sair de maneira máis natural ou que é máis habilidoso. Pois pode ser, pero se é o que te gusta a ti, quero dicir, o talento moitas veces eu creo que está como moi sobrevalorado e entón parece que porque se che dé naturalmente ben algo tes como que ir a morte con iso e pode ser que non sea o que che gusta e esforzándote podes conseguir igual os mellores resultados seguramente porque vai ser algo que che gusta en outra cousa que non se che dé en principio tamén. Eu, cando entrei no bacharelato de artes non foi sabendo 100% que era como que de verdade quería facer e eu tiña que facer porque tiña un talento increíble e non sei que, sino porque era algo que me gustaba, eu creía que podía mellorar e que me apetecía facer. O sea,
E de feito, bueno, eu entrara un pouco máis que pola parte máis artística de pintura e todo iso, entrara pola parte máis de fotografía e audiovisual, que eso era algo pois que xa empezaba a facer vídeos en YouTube cando entrei na carreira, o sea, xa o facía desde facía bastante tempo, e sempre me gustaran mogollón as cámaras, a fotografía, entón era algo como que estaba máis justificado e que encaixaba máis. E a outra parte pois era máis como que sempre fora un hobby, pero tampouco se me era especialmente ben. Con iso quero dicir que eu tiña moitas inseguridades tamén a hora de facer o bacharato de artes porque decía, e se non son suficientemente boa como para facer isto, non teño suficiente talento, e isto é algo que xa vos adianto que é o que se vai repetir en todas as decisións que fun tomando despois, posteriormente. Entón, tampouco me quero enrollar moitísimo, que creo que estou facendo, pero bueno, a cuestión é que empecé a facer o bacharato de artes e unha vez que comecei xa se me foron todos esos medos de non ser suficientemente boa ou non encaixar ou... O sea, máis que non ser suficientemente boa tamén é como non son como o suficientemente boa como para tomar a decisión de querer especializarme en isto porque é como que hasta estou quedando mal cos compañeros de sí, eu que fago estas cousas estou estudando isto. Non sei se me explico, pero é como se houvese un mínimo para estudar algo e eu non chegar a ese mínimo de que se me dé suficientemente ben como para tomar esa decisión. Non sei se me estou explicando, pero máis que nada era porque eu tiña que xustificar que non collera como primeira opción algo que supostamente xa se me daba ben e do que tiña xa validación externa. Creo que agora me expliquei algo mellor. Entón nada, eu fixen os anos do bacharelato e a verdade é que super ben, moi contenta. Foron 2 anos nos que disfrutei mogollón e estaba, bueno, que me gustou moito todas as materias que din e chegou o momento de escoller a carreira. Entón, como xa vos dixen, as miñas ideas que rondaban era un pouco magisterio e comunicación audiovisual e ao final, honestamente, porque comunicación audiovisual tiña unha nota máis alta que magisterio, entonces eu sentía que se sacaba boas notas o que tiñan que facer era comunicación audiovisual porque como para algo sacar as boas notas e como que non quería desaproveitar a miña nota en magisterio. Quer dicir, non foi toda a razón pola que escollín comunicación audiovisual, pero sí que era algo que rondaba pola miña cabeza aparte de decir como que magisterio para min era a opción fácil de que sei 100% que me vai gustar, que vou estar contenta, e a comunicación audiovisual era como unha decisión máis de non, primeiro, non hai saídas claras, non sei se me vai gustar, non sei se vou ser suficientemente boa, o sea, tiña como algo máis de risco que a min esas cousas tamén me costuman atraer. Entón, entro da nota, entre que tiña máis risco e entre que despois o de magisterio, inda que agora tamén vendo a miña irmá todo magisterio e vendo como, bueno, as cousas que contaba, creo que estaba bastante equivocada, pero con magisterio tiña a sensación de quedarme sempre como no bucle de estudar. Explícome de estudas primaria, estudas instituto, os ambientes que coñeces na túa vida son sempre ambientes de colexios e de repente vas á universidade e volves ao punto cero que é dar clases en primaria e como que non tes a experiencia de traballar en outras empresas, de facer outras cousas ou como de especializarte no teu, sino que pasas ao punto de non especializarte a ensinar. E entón eso era algo que a min como que daba un pouco de rabia porque era como quero ser moi boa en algo e despois e tal, pois seguir de profe, pero primeiro como chegar eu a un culmen da miña vida profesional. Non sei se me explico. Que eso é algo que agora mismo sigo debatíndome, non? Entre xa dar clases ou prepararme como para ser profesora ou seguir eu desenvolvéndome como profesional. Pero bueno, entón nese momento eu dándolle voltas a unha cousa ou outra tamén me lleva un pouco pola miña nota de corte e dixen, bueno, se ao final non me dá para comunicación audiovisual, polo menos teño claro que en magisterio sí que me gusta e que estaría super feliz facendo, entón tamén como para intentar quitarme algo de presión coa da nota de selectividade. Ao final acabíme decantando por comunicación audiovisual tamén sabendo que a ensinanza é unha saída que podes sacar prácticamente de todas as carreiras que fagas, porque se despois fas o mestrado de profesor, podes ser profe de calquera cousa. E eu tamén tiña como punto aí do conservatorio, que eu aí ainda estaba acabando de facer o conservatorio e sabía que tamén estaba a posibilidade de dar clases de música. Entón, como para min o da ensinanza sempre foi algo importante de unha saída a ter, porque é algo que me gusta moito, entón todas as cousas que fun facendo sempre as intentei ir enfocando a vale, ahora estudo isto porque a mí me gusta e porque quero crecer profesionalmente con isto, pero sei que tamén podo dar clases e podría dedicarme a ensinanza desta disciplina.
Entón nada, aí fixen a carreira, volvín ter a mesma sensación de non son suficiente boa para esta carreira, etc. Sobre todo nunha carreira como comunicación audiovisual, porque eu fixena porque a mí me gustaba o audiovisual, gustame gravar, gustame as cámaras, pero nin consumo moita televisión porque, pois, de pequena non vía televisión e despois non estou moi acostumada a consumir televisión e programas de televisión. O telexornal teño visto algunha vez, eso sempre me gustou imitalo, pero eso realmente é máis de estudar xornalismo, non de estudar comunicación. Entonces, bueno, a min o que me gustaba pois era gravar, sí que me fixera algunha curta en bacharelato, pero tampouco unha cousa tola, e eu tamén sempre gustara ver películas, ver series, pero nunca tampouco dunha maneira excepcionalmente cinéfila de vinme todos os clásicos, son hiperexperta de cine, super experimental, super indie e super clásico e tal, eso a verdade que non. Entón eu ao principio sentíame como un pouco impostora e como de non sei absolutamente nada, todo o mundo sabe mil cousas e eu non sei nada, son super inculta, non teño nin idea de nada, bueno, era algo que me rondaba bastante pola cabeza. É unha carreira tamén na que se premia un pouco saber ou que che gusten cousas que non lle gustan a maioría, cando é realmente un pouco tontería, porque ti podes facer esa carreira e facer series que lle vayan a gustar a todo o mundo, series que son máis trapalleiras ou comedias románticas, en plan, para esas cousas tamén tes que tamén ten que haber profesionais, non só para facer cousas super de cine de autor, etc. Entón, bueno, eso foi algo que fun máis aprendendo ou dándome conta segundo iba avanzando na carreira, pero a verdade é que ao comezo foi algo que me rondou moito. E tamén a sensación de, sobre todo, cando acabei a carreira, de dicir, que isto é o que, o sea, supostamente xa son profesional disto. En plan de, ainda me quedan mil cousas por aprender, entonces, primeiro, eu ahora mismo sería capaz de dar clases disto, son capaz de ir xa á vida profesional e meterme na vida profesional cando tampouco me explicaron tantas cousas, que un pouco creo, o sea, non sei se de todas as carreiras, eu polo menos xa vos digo que da miña así, de ter a sensación ao final que sais un pouco sin especializarte en nada e sabendo un pouco de algunhas cousas, pero tampouco moitísimo. Entón é como, vale, xa está, como xa acabei de estudar. Por iso, o ano seguinte, xurdime unha oferta de traballo, acepteina polas circunstancias que me estaban pasando nese momento e dixen, bueno, non pasa nada, ainda que o meu plan fora o acabar da carreira seguir estudando, non pasa nada se fago un ano ou os que sexan como de pausa e estar traballando, que tamén sempre está ben ter un contacto co mundo profesional e ver un pouco como se fan as cousas. Entonces, nada, estive traballando ese ano, pero interiormente en min decía en plan de que non podo, o sea, non podo quedarme así porque necesito seguir estudando, en plan, non sei, non me sinto realizada eu personalmente e eu sei que podes seguir aprendendo a través do teu traballo ou concursos ou cousas así que non teña que ser, pois, dedicar un ano inteiro como só a estudar, pero a min seguíame faltando, era como, necesito seguir estudando. Despois, o ano pasado, mentras estaba traballando, empezou a vir a idea de e se estudo algo, e se fago un mestrado, e se deixo o traballo e estudo no que ven. Eso obviamente foi unha decisión complicada, porque deixar o traballo creo que nunca é algo fácil. Bueno, deixar un traballo, deixar uns estudos ou algo así, creo que nunca é algo fácil. E eu tiña un pouco a sensación con ese traballo de agora que se me presentou esta oportunidade, nunca me vai pasar algo igual, entonces como vou rechazala, que aparte de sair da carreira e poñer a traballar é algo, polo menos na miña, bastante excepcional, entón como vou desaproveitar esta oportunidade. Entón aquí volveron a sair como as dúas eiras que saen normalmente cando teño que tomar decisións, que unha é como a da razón e a que está rollo, isto sendo como pensando no meu futuro e tomando esta decisión, pensando tamén en todos, ¿no? En que vai a querer a xente de ti, en que van a pensar os meus pais, en que van a pensar a xente do traballo, pois esa parte sempre pensa de maneira máis racional e sempre como a opción máis sensata, pois que sería continuar no traballo. E despois está como a parte de ir a máis como ilusional, que dice, jolín, pero pois eso creo que non te está enchendo tanto, queres seguir estudando, imagínate estudar algo que che gusta, que máis da que opino o resto, bueno, pois sempre un pouco debate entre estas dúas partes de min. Bueno, polo que xa vos dixen, sí que fun tomando decisións da miña vida que foron como cara carreiras máis artísticas ou que non eran tanto como o camiño que eu supostamente iba a seguir ou estaba predeterminado para min, pero tamén sempre foi como moi justificado e entón eu con isto era como, vale, si a parte ilusional vai ser a que vai gañar, ten que estar hiper justificado, ten que ser algo que me guste moitísimo, que sexa sempre, que saiba 100% que me vai gustar, que vou disfrutar, para que a mí me sirva de excusa e nunca arrepentirme desta decisión. Eso é o que eu facía hasta ese entón. Pero bueno, eu levo indo a terapia xa uns anos e entonces aí xa aprendín a que estas dúas eiras non están tan separadas nin todo blanco nin todo negro e para tomar unha decisión non ten que estar hiper justificada y que si me equivoco, sorpresa, no pasa absolutamente nada. Inda que esto é algo que ahora diga con tranquilidade, si despois me equivoco, obviamente, panic. Pero
sí que agora son máis consciente de que non ten que ser tan xustificado, que ao final é a miña vida, que non ten que ser algo do que poida dar como temáticamente moitos máis pros que contras, que todo o mundo vai a entender, que todo o mundo vai a entender esa lógica, que decir, non, quen o ten que entender ou a quen lle ten que apetecer, pois é a min, e o resto dá un pouco igual. Entón, si obviamente tes as circunstancias persoais para poder facer iso, que te impide facelo? En plan, é a túa vida, vas ser máis feliz, se depois non che gusta, pois dá exactamente igual, en fin. Pois en todo isto de eu traballo persoal, dándome conta de que tiña que tomar a decisión só pensando en min, pois fun dándolle voltas a que quería estudar. Entón, eu tiña claro que me quería ir fora porque xa non collín ningunha opción de Erasmus ou sigo, como vos dixe no vídeo anterior, entonces a min apetecíame estar un ano fora da casa, nunha cidade nova, diferente, máis grande. Entonces eu pensei en Barcelona porque fora unha cidade que eu viñera de visita varias veces e que me gustara moito. Entón, para min, durante a carreira tamén sempre tivera o run de estudar algo aquí, entón foi como, vale, pois chegou o momento de miralo máis seriamente e ver que me apetece estudar. Que pasa? Que aquí tamén dependía de algo que era a miña economía, porque inda que estuve un ano como traballando e aforrando, tampouco obviamente gané el dinero de mi vida. Entonces, aquí as cousas son moi caras e sobre todo as cousas artísticas, o que son os mestrados, son extremadamente carísimos. Entón, o primeiro mirei máis para especializarme como en dirección de foto ou dirección de arte, máis de cine, refírome. Pero os precios, aparte de ser desorbitados, aí empezaron a entrar como moitísimas inseguridades de son o suficientemente boa como para apoyarme a estudar un mestrado de dirección, en plan, que me creo, non sei que non sei cuánto. E ao final, entre ese e que eran un pouco caros, deixei que esa parte me gañara un pouco e dixen, vale, vou mirar outras cousas tamén, porque ao final só me estou centrando en cousas de cine. A min o cine obviamente gústame, foi o que estudei, pero gústame tamén outras cousas. E si era certo que despois de estar un ano traballando, por exemplo, mogollón co ordenador, moito máis de pois facer vídeos, editar vídeos, etc., apetecíame como algo máis artístico e máis creativo. E dirección, por eso tamén o estaba mirando, porque me parecía algo que me podía invitar a estar imaginando, o sea, desenvolvendo máis imaginación e a creatividade, pero tampouco vía claro, porque aparte cousas como dirección é bastante difícil de explicar porque ao final é bastante persoal e aparte é algo que pode chegarse a un mestrado. Entón, eu unha vez que tomei como esa decisión de podo chegar a isto sin estudar tal, vou estudar algo que realmente me apeteza ter clases que non que seja máis académico, pero que sí que me poidan dar como máis teoría. Entonces empecé a mirar outras cousas que non me planteara, que foi un pouco volver a reconectar co que eu estudara no bacharelato e empecé a mirar cousas como máis artísticas e entonces, mentras estaba mirando tamén pois por páxinas de universidades, saiu un meu mestrado posgrado de ilustración creativa, que é o que estou facendo. Bueno, a min sempre me sai a pregunta de que me creo para estudiar isto, en plan, como se alguén me fora a facer un examen ou me fora a decir eres tan mala que non podes nin merecer estudar algo, que é unha tontería enorme, sobre todo tendo en conta que estás estudando e, polo tanto, aprendendo, que é certo que non é un curso que fagas desde cero, porque, supostamente, se fas un posgrado ou un mestrado, ten que haber como unha previa ambición nese tema ou que che guste moito, etc., pero sigue sendo algo para aprender, así que calma, se o souberas todo, non seguirías estudando. Entón, bueno, que vos estou dicindo isto que está pasando actualmente na miña vida e sigo dicindo un pouco como mantra interno conmigo porque sigo sentíndome moitos momentos pois un pouco impostora ou un pouco como sin talento, ¿no? Ao final tomei a decisión de estudar este posgrado e de verdade que cando me escribín, o sea, sentín como unha paz de decir, vale, podo estudar algo que me gusta e como que teño o poder de decisión da miña vida de que nunca me tivera imaginado estudar un posgrado de ilustración. Bueno, nunca, o sea, eso como moi exagerado, pero como que non estaban os meus plans previstos sobre min e é como, pois, podo facelo porque podo facer as cousas que me apetezan, son como a dona da miña vida, non hai ningunhas expectativas de outras persoas que o tiñan que cumplir. E, o sea, que isto mellor está quedando unha reflexión en xeral un pouco extraña e un pouco parece isto que estou facendo autoterapia, pero con todo isto refírome a que o máis importante, eu creo, para tomar unha decisión sobre algo que tú queres estudar, inda que é moi complicado, é intentar separarte de todas esas cousas que non é mirar para ti, para o que te apetece a ti, que decir, opinións dos demais, o que se espera de ti, o bo que eres en algo, todas esas cousas como quitalas e mirar para ti e dicir que me apetece facer a min. Quer dicir, se todo isto estuvera resolto, todos os impedimentos que vos estou vendo estuveran resoltos, eu con que me quedaría? Entón, a partir de aí, podes decidir si sí que queres ou non. E podes tamén ver que se hai impedimentos moi graves que ti non podes solvar, quer dicir,
Imagínate, non teño diñeiro para pagarme este estudo, porque para min un impedimento de os meus pais non queren que estude algo, eso é algo que se pode resolver. Outro, pois podes buscar opcións como pois becas, etc. Pero aí xa vai como período de, vale, vou intentar resolver estes impedimentos, pero sabendo que 100% isto é algo que quero facer eu por min e non polos demais. Entón, iso creo que é importante. Eu podo dicirvos que a min tomar as decisións de estudar estas cousas só me deron alegría. Quero dicir, houbo medo ao tomalas, pero de verdade que a tranquilidade e a felicidade que sintes o estarte escollendo a ti e estar escollendo cousas que te gustan, eu creo que merece a pena como todo agobio ou todo medo que podes ter o dar eses pasos. Entón, pode ser que eu, por exemplo, este ano me arrepinte de ter tomado esta decisión? Pode ser. De momento non me pasou polo que levo de clases dadas, nin me pasou nunca de arrepentirme como moi heavy de algunha destas decisións, pero pode pasar. E o importante tamén desto é que non pasa nada. O sea, isto non vai de tomar a decisión correcta, sino en tomar a decisión que te apeteza a ti facer, tendo en conta de que o mundo non se vai a acabar. Entón, eu creo que esta sería un pouco a reflexión de hoxe e do que vos quería falar hoxe. Pois un pouco contándovos como foi a miña experiencia o estudar todas estas cousas e o seguir estudando ou seguir guiando a miña vida por un lado ou por outro. Gostaríame que me deixasedes nos comentarios se queredes un pouco, pois, se tedes experiencias similares ou se tamén tivestes medo a tomar certas decisións na vosa vida e como vos foi. E nada, pois iso, o sea, non sei moito o que vais a engadir. Grazas por escoitarme se chegastes hasta aquí. E nada, que nos vemos pois nos próximos vídeos. Un biquiño enorme.